vexo reels, vídeos e historias de estoicismo, que ademais resúltame moi curioso como a xente usa, sigo contas de YouTube que son ser estoico e lerias. E fascíname como a xente, porque dixo isto, claro, logo as visualizacións, miles e miles de visualizacións, como a xente colle estas cousas do estoicismo para aplicalas á manipulación. E utilízanse neste termo das relacións, que o estoicismo é isto, é a túa reacción ante os demais. Cousas como deja de estar disponible porque a mente humana non se centra naquilo que ten asegurado. E daquela dai, pero mellor un vídeo de 40 minutos que eu poño os escoitos, quedo loca de como manipular a outra persoa. Porque o cerebro humano busca encher os vacíos, certo? E daquela, pois, se ti hoxe non respondes, pois claro, a persoa, pois, vais preguntar onde está esta, non? Que pasou? E eu quedo, digo, pero ti, se interesa a persoa, non? Que estes vídeos están pensados para conquistar, que se enamore de ti para sempre. Pero que non se está enamorando, que se está enganchando pola túa manipulación, sabes? E eu digo, ti para que queres unha persoa que se engancha? Para que a queres? A persoa que se engancha non che quere ben. Está todo o tempo pensando en sí, xusto, en encher eses vacíos, en sanar esa ansiedade que ti mesma provocaches. O aparecer, desaparecer, quero dicir, isto é un reforzo intermitente, isto está estudiadísimo pola psicoloxía, é o das tragaperras, non? Mas ti, hostia, ao mesmo tempo, que sentido fai que ti, para poder ter unha relación, te amoses indispoñible. O sea, eu se quero unha relación, quero que a persoa saiba que estou por ela, e que estou para ela, e que se precisa algo, que aquí estou, e que se me manda unha mensaxe e non lle respondo, quero que me chame. Que pensa, hostia, que lle pasou a esta? Pasoulle algo seguro, porque eu sei que esta persoa é unha persoa con presenza e que está. Non quero que empece a pensar cousas raras. Por qué? Porque iso fala de min. Que eu estou moi presente á persoa porque estou moi presente e coido dela e me preocupo e estou aí, prefiro marchar porque é que non quere unha persoa así, con asento e madura. Pois ese é o problema da outra persoa, vaite. Pero eu son isto, que estoicismo é ese? De feito, o estoicismo é eu estou por ti, eu quero-che ben, eu dígocho e demóstrocho. Eu significome así, son unha persoa comprometida coa miña xente en xeral, cas amizades, con todo o mundo. Que a ti non che gusta moito a toxicidade e marchas? O mellor a min doime, pero eu quedo aquí. Aquí sí que non te molesto máis. Pero tampouco volves máis. Non hai estratexia. O estoicismo non é unha estratexia. Vin claro, nomean sempre as meditacións de Marco Aurelio, que debe ser o que máis lee a xente, non? Marco Aurelio dixo que a mellor vinganza é non ser ti como o teu inimigo. Primeiro, se xa lle chamo inimigo, eu esa persoa non quero que volva á miña vida a nada. O sea, xa se está falando de relacións onde ti queres que a outra persoa estea aí, non se sabe para qué, como ao inimigo.
A ver, eu os meus inimigos non os quero aí. Os meus inimigos, si, cortolles a comunicación, pero non para conseguir ningunha reacción deles. Para que se cansen e marchen, que lles vaia ben. Canto mellor lles vaia, pois mellor, que non volven. O estoicismo non é que as cousas non che importen, é facer esa xestión, é facela ti en ti. Non para buscar nada nos demais, para buscar ti a túa estabilidade. A túa estabilidade emocional e persoal, esta é unha maneira de vida. Eu vexo estas cousas e digo, é que así está o persoal. Non, o persoal está moi fodido. E digo, en serio, é dicir, se é a túa presenza e o teu asento como persoa espanta a outra persoa, ben espantada está. Sí? Que vai aonde queira. E despois, pois, terás que dicir, ainda que che doese, diste, xa, pero é que eu son esa persoa. Eu non perdo o meu tempo con persoas que non me importa, por exemplo. Claro que me importabas. Moitísimo, e queríache ben. Porque eu, senón, non che adicaba nin a cuarta parte do tempo que che adiquei. Porque eu non son tan tonta, sabes? Eu non paso tempo con persoas que non me importan. Eu non estou pendente a chamar e preocuparme por unha persoa que non me importa. Nin manipulo as persoas. Eu queríache e coidei de ti porque che quería ben e porque me importabas. O estoicismo, que é racionalizar as túas emocións. É coller ese cerebro racional e soster o pequeniño cerebro emocional que che pide todo iso que agora veñen nos vídeos para que xogues cas emocións das outras persoas. Pois vai a estoicos dos carallos. Isto provoca moito a rede porque hai xente que divulga isto moi ben, que persoas que comunican moi ben, pero que o divulgan así como no superficial. Marco Aurelio dixo que non ser como o teu inimigo. E parece que ti non queres ser como a outra persoa, pero para demostrarlle a outra persoa que ti és mellor. Pero a min a persoa que marchou da miña vida ou que me fixo mal ou que xa está por aí o que sexa, dá igual. A mí non me importa. Estoico é dicir, a mí non me importa o que pense de mí. Esta persoa falou mal de ti, dáme igual. Se soupese o que eu penso del, se ainda falaba pior. Ou esta persoa falou moi ben de ti, pois dáme igual tamén. Porque a veces dis ti, pois para falar ben de min, pois non é unha persoa que me tratou ben, canta autenticidade hai en que fale ben de min cando ao mellor non o soubo valorar e coidar e soster. Isto sí que é estoico. A min non me afecta o que diga de min, sexa bo ou sexa malo. Incluso cando falou ben de min, pois mira, que ao mellor vai de estoico para manipular. Sabes? Dicir, falou ben de min, pero, por exemplo, con actos non demostrou iso que di. E todo isto, por suposto, estoicismo sí, pero non é a min todo me dá igual, non. É un traballo de racionalizar emocións para sostelas e xestionalas, que é unha cousa super difícil, que o dixen en varios vídeos. Nós emocionalmente nacemos co cerebro emocional que vai eso perfecto. Tes medo, choras, tes fame, choras, tes o outro, sabes? A mamá saiu pola porta, o bebé chora porque se sinta abandonado, é dicir, emocionalmente xa está, xa funcionas. Chegas amargando unha perrencha para conseguir, e a parte esa estoica é a madurez, é aprender a usar o teu raciocinio, o teu cerebro racional. Daquela, non, ser estoico non é que todo che axude. Unha persoa estoica é unha persoa que domina o seu cerebro, que